A exposición o que pretende é ilustrar eses 20 proxectos que inclúe a estrategia, dar información sobre cada un deles para que os veciños e veciñas podan saber exactamente en que situación está cada zona, que se pretende facer nela e en que punto de desenvolvemento tamén está cada un deses proxectos. Unhas 34 fotografías históricas que nos din como era a Pontevedra sin os recheos, como era este río Lérez en estado natural, toda a zona da Xunqueira sen os institutos, sen os colexios, sen o pazo e o recinto feiral, sin todos os recheos que logo se fixeron tamén na Xunqueira de Alba. Cal era o espacio natural dese río, que debemos facer e sobre que debemos actuar para intentar, na medida do posible, que ese comportamento do río, ese comportamento fluvial e das zonas verdes sexa o máis natural e o máis parecido posible ao que tivo durante miles de anos. Son obras e ferramentas para loitar contra eses efectos do cambio climático, para que os ríos estean máis capacitados para asumir eses incrementos de caudal que imos padecer de forma abrupta cada vez con máis regularidade. Non a 100 anos, senón a algo tan curto como son 20 anos, algo que vamos a ver todos e todas os que hoxe estamos aquí. Por iso, nunha das fotomontaxes vemos como o río Lérez desbordado chega prácticamente hasta os pés do estadio de Pasarón. Pontevedra ten unha estrategia coherente, unha estrategia sólida, unha estrategia clara que se demostra en esta estrategia Pontevedra Flúe. Tennos que permitir seguir incorporando fondos europeos para desenvolver cada un destes proxectos, que transforman a cidade, como dicía, pero supoñen tamén oportunidades de desenvolvemento, actividade económica que vai repercutir no conxunto da cidade. Transformemos nisto no que ten que ser, nun proxecto de Iván Puentes como Concelleiro de Desenvolvemento Sostible ou non nun proxecto do Partido Socialista como parte do Goberno Municipal, sino nun proxecto de cidade, vinculados a cada un deses euros que suman ata 20 millóns de euros que teñen que quedar nesta cidade e xerar riqueza, oportunidades e futuro nesta cidade.